completamente baleiro. Interrumpimos a nosa conversa co doutor, co dermatólogo Emilio del Río, que estábamos falando de canas, que con estas preocupacións igual neste momento xa nos saíron 2 ou 3 máis. Bueno, pode ser que lo as lucía con moita sensación de respeto e aire provecto, e o delegado do goberno, precisamente, que para ese tipo de pelo, Juan, como un pouquiño teo meu, xa vai sobrepasado. Hai unha palabra en galego preciosa que é o pelo pedraz, o pelo pedrás, ¿no? Porque recorda como é unha pedra de granito, entón ese aspecto entrecano... Diferentes tonalidades de gris, ¿no? Se chama que pasan ser en moitos actores, persoeiros públicos como pelo interesante, ¿no? Aspecto que dan cana, pois pelo pedraz, o pelo pedrás de toda a vida. A mestura entre o moreno non e as canas xa. Claro, entre pelo negro, pelo gris, hai un entreverado e pelo... Sí que é verdade tamén que se normalizou moito a cana, non? Entendo que desde cando estudiabas ti, agora mismo, antes ter unha cana ou ter unhas canas, tanto home como muller era como unha traxedia, e agora hai todo, hai xente que lle resulta en parte unha traxedia, hai xente que non. Afortunadamente, vamos normalizando a diversidade. É certo que aínda custa ver, por exemplo, mulleres, e ten moito sexismo o tema das canas, non? Bueno, como a alopecia, que tamén falamos aquí, non? As cousas en relación co cabelo sempre son máis complicadas cando se trata de mulleres. Pero hai máis xente que luza as canas perfectamente. Con toda a normalidade vemos homes maiores que levan as canas cubertas e mulleres maiores, por encima de 40-50, que o levan con total liberdade e dignidade e, además, preciosas. Bueno, mira, Andy McDowell, que é unha beleza toda a súa vida, é un exemplo maravilloso de como embellecer con esa dignidade e sen perder un ápice de atractivo. Saleu este domingo nos Oscars e... Ca súa cana, temos tamén a Ángela Molina, que tamén... Moitas veces, de feito, existen incluso tratamentos para ir matizando a cor da cana e que non tire nin amarelo e tal, porque por que pode pasar isto? Que o pelo nace branco, pero ás veces... Sí, ás veces ponse como amarelo ou mesmo verdoso, algunhas veces. Isto a que se debe? Sí que pode pasar, pois é cuestión interesante, Raquel, pero non é pola propia cana. A propia cana o que vai é perdendo pelo, vai perdendo a melanina que está no bulbo piloso, na raíz, os melanocitos, e a melanina vai tornando primeiro gris e despois branco. Pero a veces esa cor amarela case sempre é por elementos externos, pola nicotina, polos tipos de tinte que utiliza, polos xampús. Pero a nicotina que circula de maneira interna ou externa? Non, normalmente é a que por contacto. Vale. É desa que ten un subtono así como tirando a verdoso, amarillento, pero tirando a verdoso. Claro, eso sucede, curioso, Raquel, porque sucede na xente que fai moita piscina, entón ten que ver co acúmulo de cobre, polo cloro. Do cobre, do cloro e do cobre que é algo azulado verdoso nas piscinas, na xente de pelo loiro ou de pelo claro. Podemos falar de algún mito sobre as canas, por exemplo, que é o que se decía de se tens unha cana na quites, porque con unha que quites vanche salir 10. Pois algo de razón ten, pero non ten ninguna, en realidade, porque esa evolución normal, cando aparece unha cana, despois veñen 2, despois veñen 4, despois veñen 8, iban vir vindo igual. Que además é tontería rincala, porque ese bulbo, cando nace outra vez, xa non ten melanina, nace branco. E as que estaban de vir, que iban vir sen melanina, pois xa veñen sen melanina. É unha sensación que temos ou o pelo canoso é máis duro? Non vos pasou algunha vez de atopar unha cana que está entre o resto do pelo e parece que é o dobre de grosor, é máis duro, así como... Sí que o é, o pelo, efectivamente, parece que só a perda de melanina, pero non é así. Ten razón, Raquel, que o pelo cano é un pelo distinto, non é exactamente igual. Hai canas suaves, pero o pelo cano é un pelo un poquinho máis tosco. E a doita, como comentábamos antes, aparecer polas tempas, que por eso se chama así, pola zona das patillas hacia arriba, despois un pouco na coroa, no meu caso casi como unha crista, e despois é cando aparece en cara no vello corporal. Cando vemos alguén que ten moita cana na barba, non ten ninguna prácticamente no coro cabludo, casi sempre é indicio de tinguido. Ese é o meu caso, Bueno, teu non sei se eu teño cana na barba, pero non teño cana. O habitual é o contrario, temos exemplos que además impacta moito visualmente, ter xente de pelo moi branco no coro cabludo, e a barba negra. Son Connery, o noso Tosar, é infrecuente, pero sí que pode suceder. Pero as cellas é o último sitio, entón, o que? As cellas é dos últimos sitios, junto con parte do vello corporal. Hai algúns tipos de caídas, además, moi curiosas. Por exemplo, as poucas veces, porque era parte do motivo, quizás, da intriga dos que nos escoitan e ven, se as canas son reversibles, das pouquísimas veces que as canas
poden ser reversibles, dase nun tipo de caída de pelo moi curioso que é a alopecia areata, que cando recuperan ese pelo, a alopecia areata, hemos falado algunha vez dela, é un tipo de caída en petadas, en redondéis, que recuperan o pelo. O primeiro que aparece é branco, e detrás dese ven a cor que lle toca. Se toca branco, se toca gris, se toca negro. Podería ser reversible. E non falamos do gran mito, por exemplo, Juan, que ten agora unhas canas. Había antes xente que dicía, bueno, pois ben, porque se tes canas non che vai caer o pelo. Claro, chegan a ter canas porque non lle caeu. É dicir, quen ten canas e chega a peipealas é porque non lle caeu antes. Pero é certo que un pelo máis forte, porque é verdade o que di Robert, que se dicía, bueno, tes canas, pero iso quere dicir que non vas quedar calvo. Claro. Sí, eso sí que escoitei moitas veces. Moitas veces. Cai tamén e ten o ciclo normal do pelo, que é de máis ou menos o tempo de crecemento de 3 anos, un parón de 3 meses e unha caída dun mes. Ese é o ciclo normal. Todo chegará aí. Creo que tamén o feito de que caiga ten que ver co estrés. Antes falábamos do estrés, que fai que ou facilita que veñan máis canas. Eu estou así das tardes que me dan Roberto e Raquel Atanes. E imos ver agora persoeiros coñecidos, mirade Obama, no transcurso dos anos. Eso foi nos 2 mandatos, entendo, non? Nos 8 anos. Entendemos que sí. En nada, Mira, de ter o pelo completamente negro a ter o branco. Iso sí que é máis habitual, non, doutor? Cando pasas unha época... Sí, porque quizás a época de Obama é xusto cando iban a aparecer máis, que curiosamente nas etnias, onde se fala de razas que non é correcto, nin adecuado desde un punto de vista biolóxico, nin tampouco de linguaxe. Pero nas etnias máis escuras tardan máis en aparecer as canas. Son máis tardías. Mira, Pedro Sánchez, neste caso. Sánchez, o exercicio do poder, pois desgasta. Pedro Sánchez debe votar, non sei se lle votará algo para as canas. Bueno, danlle esa prestancia que dá o exercicio do poder que falábamos. Antes anunciaban na televisión un líquido así, como un líquido transparente que non tinguir, senón un líquido que botabas, eso funcionaría eso. Era como un tinguido progresivo. Era progresivo. Parece ser que pouco a pouco ia matizando a cana. Pero era unha cousa que botabas así por encima. Cuidado, mirade este caso que hoxe precisamente fanse 3 anos dende que se decretou o estado de alarma, mirade Fernando Simón, esta evolución. Mesmo as cellas, neste caso, impactante, dende logo, co peso de todas as dificultades que caeron encima e tanta crítica que lle choveu ao compañeiro que é médico, o doutor Simón, pois entende que fora así, pero biolóxicamente quizás iba a ser un momento tamén crítico de cambio. Se a todo eso se lle suma, como dicíamos antes, que a responsabilidade, o estrés, a maior formación fai que saian máis canas, se nota tamén. Nestes casos vemos un cambio, pero máis ou menos progresivo, pero moito se fala, e non sei se é un mito ou lenda, do caso da coitada de María Antonieta, que no momento en que a coitada tivo que ir á guillotina, que non era un momento agradable, espertou co cabelo totalmente cano. Non sei se isto é lenda urbana ou realmente, ante un suceso tan traumático, podes perder a cor do cabelo nun momento. Sí que responde a unha realidade, Raquel, quizás un pouco mitificado, pero sí que responde a unha realidade que foi así no caso de María Antonieta, que en un mes, dende que foi que a levaron para a prisión ata que a guillotinaron, pois tornou o cabelo totalmente negro a branco completamente. En parte se explica ese síndrome de encanecemento súpeto por unha perda emocional tremenda, brutal, algún suceso impactante. E o que se explica, o explicamos, é como falábamos antes, como unha alopecia areata, temos por aí algún exemplo, que cando recuperan o pelo, recuperan branco, pero que ese cambio foi tan súpeto que é como se fora case dun día para outro. É imposible que sea dun día para outro. Pero se non as poucas semanas, como o caso, aí temos algún exemplo aí en pantalla, que este señor, despois desa perda, aparte da coroa, cando recupera o pelo, recupera branco. Así que no caso de María Antonieta entendemos que non houve tempo suficiente. Temos unha consulta para o doutor Emilio del Río. Hola, moi boas tardes, Sara. Hola, buenas tardes. ¿Qué pasou, Sara? Vamos a ver, nada, yo era una curiosidad porque me resulta, bueno, curioso. Yo tengo ahora 67 años, pero a mí me empezaron a salir las canas a los 8 años. Me empezaron por la parte de atrás y me tiño desde los 14 años. Me estoy tiñendo el pelo. Qué bueno. Pois é un caso realmente excepcional, Sara, porque non é común, pero algún caso hai que sí que sucede. A cousa é
que si en algún momento consultou que non houbera ningún problema detrás, que non houbera un problema tiroideo, por exemplo, un problema endocrinolóxico, un problema de falta de ferro, que a veces se asocia non só á caída de pelo, o pelo e as unhas poñense moito máis quebradizas, a falta de ferro, senón tamén da perda de cor, non? Ou incluso dunha dieta moi brusca, como sucede no caso das anorésicas, pero que estou seguro que non é o caso de Sara. No. Sara, non sei se corresponde a pregunta, pero pais ou avós pasaralles algo parecido, que lle salieran as canas moi cedo? A mi padre muy pronto, a mi padre sí, con 20 y algo de años, pero no con 8. Mis hijas también, con 20 y tantos años, también ya empezaron a canear, de hecho ya se tiñen desde los 30 años. Quiero decir que, y tengo una prima de mi edad que está también totalmente blanca, el pelo blanco. Pero bueno, que empezaran como yo a los 8 años, no. Tengo un hermano que empezó también con 30 y algo, pero... así no. Y problemas de endocrino y de eso no, porque bueno, te haces análisis periódicamente, nunca lo consulté el dermatólogo, pero bueno, pero nunca tuve así problemas. Para os casos que son familiares pouco se pode facer, Sara, pero se pode cubrir, como parece que é o caso, pero tampouco é un destino que teña que ser forzoso, eu creo, e aquí entre o público estamos vendo, non sei, Raquel, toda a diversidade de variedade, a inclusividade que ten en día hoxe a normalización da presenza das canas e do pelo, non? En todas o que quere cubrilas as cubre, que opta por tinguilo e que opta por lucir a cana, digamos, totalmente. ¿no? Sí, ya, pero en aquella época, hace 60 años, eran outros temas. Era una niña, que yo tenía el pelo negro, además. Claro, y ver una niña con 8 o 9 años, con canas, llegas a los 14 y dices tú, mira, yo me tiño. ¿Y pasaste muy mal daquela? Sí. No lo pasé mal. Porque eras unha nena, eras moi pequena, claro. Sí. Pero no lo pasé mal. Bueno, pues gracias por contarnos. Yo lo consulté por un caso curioso. Sí, moi curioso, ¿no? Sí que o dixo o doutor, un caso moi frecuente. Vale. Gracias por contárnoslo. Gracias, Sara. Vale, gracias, hasta luego. Moitísimas grazas, doutor. Esa pregunta que me fago de cando en vez cando falamos das canas, cubrir ou non cubrir? Eu de momento deixo estar como está. Deixo así. Un placer, Juan. Mira, se o doutor, tú guíate por él. Sí. No, ademais ten un pelo moi fermoso. O doutor ten un pelo tal. Bueno, quen queira de outra maneira tamén é blanco, perfecto. aceptable. O doutor pásalle como a ti, estar máis guapo só lle traería problemas. Bueno, acabo de salvarvos